Bos días a todos e todas, eu son Diego González e hoxe veño a falarvos de un libro chamado 13 badaladas, escrito por Xesús Miguel de Toro Santos, nado en Santiago de Compostela en 1956. É un literario galego, licenciado en arte moderno e contemporáneo, tamén guionista de televisión e colaborador habitual en prensa e radio. Xa publicou máis de 20 libros en galego de narrativa, teatro e ensaio. Esta novela escrita é na súa primeira versión en galego. Naceu con vocación de sencillez, coa humildade de un texto dirixido a un público específico e fiel, cunha modesta edición de 5.000 exemplares, gañando adeptos entre os lectores afíns á temática, para acabar obtendo o unánime recoñecemento do público en xeral, e alcanzando o Premio Nacional da Narrativa do ano 2003. 13 badaladas é unha revisión actualizada do xénero gótico, onde misterio, terror e suspense se mostra dando forma a un relato atractivo de exquisita calidade. Este libro sumérxeche en un Santiago de Compostela claustrofóbico e inquietante, nas súas ruas escuras. É unha obra que pretende unir o pasado e o presente en un xogo que non sempre resulta convincente. O misterio queda en un intento. Hai documentación, intención, prosa e fío argumental. A acción transcurre íntegramente na cidade de Santiago de Compostela e o autor apropiase de unha lenda ancestral da cidade, moi popular, sobre as 13 badaladas, que en ocasións, solo moi de tarde en tarde, por incógnitas metafísicas causas, instrumenta a campana berenguela da catedral. En lugar de 12, unha máis. A número 13, a hora non atada, un diabólico son de amenazadora dimensión, evocadora de diabólicos designios, de pésimos augurios para a cidade e os seus habitantes. Unha rotura no tempo, a porta a un mundo inhóspito, descoñecido e temido. Co fío condutor desta lenda aparece o personaxe de Celia, unha escritora, guionista, que presenta un proxecto a unha produtora local. Esta escritora constantemente dialoga cos demais persoaxes, demostrando un nivel de coñecemento da cultura, do arte e da literatura interesantísimos. A cabeza da empresa audiovisual encontrase Xacobia Casabella, que vai descubrindo que o traballo presentado por Celia ten paralelismos sospeitosos e inquietantes ca súa propia vida, e en concreto con certas transformacións recentes e perniciosas operadas na súa cotidianidade. Ademais, tamén aparece un artesano do gremio de orfebres, anclado aos aires de religiosidade e cruzada de franquismo, que tamén investiga a Xacobe na súa calidade de membro postulante da cofradía do Santo Sepulcro. Este comercio local, profundo coñecedor da catedral, da localidade e das súas xentes, contempla as mutacións operadas no personaxe, desde unha esfera anacrónica. Finalmente, un médico, coñecido da infancia do produtor, acércanos á situación patolóxica da presunta enfermidade do personaxe e a súa extraña e luctuosa infancia. Ademais, descubrirán a existencia de unha presencia inefable na cidade que loita por facerse tangible, reencarnarse e que se entromete na vida de todos eles. Irásenos desvelando algún dos secretos de Santiago en este laberinto de rúas misteriosas, de paisaxes ocultos, de lendas e supersticións, donde peregrinos acuden á súa chamada, invocados polo feitizo. Debemos destacar tamén a belísima prosa da lectura. A narración é contada simultaneamente por distintos persoaxes, dando interpretacións distintas dos mismos feitos, enriquecidas con cada aportación no relato. Destacan tamén as reflexións dos personaxes sobre o mundo literario e artístico. A vista pertence ao mundo do día, da vixilia, e polo contrario, o oído pertence ao mundo da noite, do soño e dos soños. E por eso a música é un camiño para ese mundo. Por eso o cine usa a música para que as imaxes sacadas da realidade se transformen na materia para o soño, que é a película. A banda sonora é a auga e a levadura para amasar esa fariña e que sala o pan. Amósase tamén a calidade literaria con metáforas orixinais. Así se describe a Praza do Obradoiro.
o canónico abrigo do portal e permaneceron ali asomados á plaza do Obradoiro, sen xente, como un lago de pedra cuberto de auga e barrido por ráfagas de vento. A luz non luz diurna, era a luz de unha hora que non correspondía nin ao día nin á noite, como se fose de un tempo húmedo, nacido en un fondo do océano e que inundase o país e a cidade. É, sen dúbida ninguna, un excelente libro que recomendaría.